Cando vostedes ordenen, Sí? Bueno, disculpade. Desde nada, moi bo día, como sempre. Moitas gracias por asistir a esta roda de prensa na que pretendemos informar do acordado na Xunta de Portavoces que acaba de celebrarse e na que concretamos a orde do día dos dous últimos plenos deste máis que intenso período de sesións. A primeira sesión plenaria, como saben, terá como obxectivo a aprobación dos orzamentos da Xunta para o vindeiro ano 2025 e tamén da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas que o acompañan. Galicia contará un ano máis, e xa van 16 anos consecutivos con gobernos do Partido Popular de Galicia, cuns orzamentos aprobados en tempo e forma. Uns orzamentos que acadan a histórica cifra de 13.954 millóns de euros e que teñen 4 obxectivos principais: impulsar a oferta de vivenda, sentar as bases da Galicia futura con máis innovación, reforzar os servicios públicos e apostar polos sectores produtivos e a transición verde. E todo isto tendo en conta que 3 de cada 4 euros dese orzamento adicarase a gasto social, superando por primeira vez a barreira dos 10.000 millóns de euros. E, ademais, impulsando novas rebaixas fiscais ao reducir o imposto de sucesións para parentes colaterais e con bonificacións destinadas a dinamizar o mercado de vivenda. Respecto da aprobación do proxecto de Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, lembrar que nesta ocasión incorpora importantes medidas de carácter económico e social para a súa implantación a partir do vindeiro 1 de xaneiro do 25. Entre elas destacan a implantación dunha taxa turística que será voluntaria e xestionada ao 100% polos concellos que decidan implantala nos seus territorios. Unha das principais características desta taxa é que, como mínimo, o 80% dos ingresos derivados da mesma terán que ir destinados ao fomento e desenvolvemento do turismo sostible. Tamén nesta Lei de Medidas inclúense actuacións para incrementar o mercado de vivendas en aluguer en Galicia a través de incentivos aos pequenos propietarios con inmobles baleiros para que os poñan no mercado con deducións no IRPF dos gastos derivados da súa adecuación ou polo simple arrendamento de vivenda. En terceiro lugar, medidas dirixidas ao impulso ao sector eólico galego, establecendo a obriga de repotenciar os parques eólicos cunha antigüedade superior aos 25 anos, a retramitación voluntaria daqueles parques que actualmente están en tramitación ou autorizados, pero non en funcionamento, o establecemento dun novo canon eólico de forma que a súa base impoñible dependerá da altura total dos aeroxeradores, unha tarifa de 75 euros por cada metro de altura, e, por último, o 50% da enerxía xerada polos novos parques que se atopan dentro das áreas de desenvolvemento eólico, incluídas no Plan Sectorial Eólico de Galicia, deberá ser destinada a consumidores galegos. Coa aprobación destes dous proxectos de lei, daremos por rematado o pleno específico e daríamos xa paso ao pleno ordinario, que tamén dará comenzo coa aprobación dunha nova lei, neste caso a Lei de Estatística de Galicia, unha lei que chega ao debate definitivo en pleno, compre destácalo, sen votos en contra dos grupos da oposición, e a través da que se facilita ao Instituto Galego de Estatística contar cunha información estatística máis completa que permita tomar decisións estratégicas e concluíntes tanto a Administración Pública como ás empresas e os cidadáns. Esta nova legislación actualiza a Lei 9/1988 de Estatística de Galicia, vixente dende fai 36 anos, tendo en conta as novas fontes de información, así como os potentes métodos, novedosos métodos de tratamento de datos baseados no Big Data, na inteligencia artificial, e que permiten reforzar a colaboración e os fluxos de datos estadísticos entre os distintos niveis da Administración, así como incrementar a súa difusión e o acceso a recursos estatísticos que se xeren. Dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular defenderá dúas iniciativas. Unha primeira, mirando cara ao futuro, pero de repercusión no presente máis inmediato. Ten como obxectivo que o Goberno Central habilite os procedementos necesarios para que as empresas que desexen patrocinar actividades turísticas ao abeiro do Xacobeo 2027
o poidan facer a partir do vindeiro 1 de xaneiro de 2025, acolléndose aos correspondentes beneficios fiscais ao declararse o Ano Santo Xacobeo 2027 como acontecemento de excepcional interese público. Neste sentido, compre lembrar que o Ministerio de Cultura, no pleno do Consello Xacobeo, celebrado o pasado 1 de xullo en Pamplona, xa adquiriu o compromiso de promover a inclusión do Ano Santo Xacobeo como acontecemento de excepcional interese público, no período comprendido entre o 1 de xaneiro de 2025 e o 31 de decembro de 2027 nos orzamentos do Estado para este 2025, porén, a complexa situación política na que se atopa o goberno do señor Sánchez fainos temer que esta declaración non sexa unha realidade a tempo para que se poidan acadar os obxectivos que se perseguen e que as empresas que desexen colaborar co Xacobeo 2027 poidan facelo e acollerse a eses beneficios fiscais dende o primeiro día do novo ano. Lembrar que no pasado Xacobeo 21-22 un total de 40 empresas se adheriron ao programa de patrocinios do Ano Santo, o que se traduciu no seu momento nunha importante aportación total de 28 millóns de euros, que contribuíron a consolidar unha oferta turística galega en ámbitos como a cultura, a música, o deporte ou a natureza, sen esquecer o que é máis importante, a conservación e promoción do propio Camiño de Santiago. Para poñer en contexto, a segunda das proposicións non de lei do Grupo Popular vame permitir que me retrotraia 2 anos atrás, na tarde-noite da noite boa de 2022, cando o accidente dun autobús na Estrada Nacional 541, concretamente á altura de Pedre, causou 7 mortos entre os pasaxeiros que viaxaban cara a Vigo para celebrar esa entrallable noite, esa noite especial, pois rodeados das súas familias. Pero é que a partir dese desgraciado accidente, esa mesma estrada, a Nacional 541, ten sido protagonista de outros moitos, causando mortos e feridos. En xaneiro de 2023, un motorista faleceu nun accidente no quilómetro 67 desta estrada. En maio de 2024, 3 persoas resultaron feridas no concello de Boborás. En outubro de 2024, tivo lugar outro accidente mortal a poucos quilómetros de Pedre. E diante desta situación, os alcaldes e as alcaldesas de todos os concellos polos que transcurre a Nacional 541, Punxín, Maside, o Carballiño, Boborás, Beariz, o Irixo e, por suposto, Cerredo Cotobade, ademais dos de Ourense e Pontevedra, asinaron o Pacto de Pedre para denunciar a perigosa situación na que se atopa esta estrada nacional que está a provocar múltiples accidentes de tráfico. En concreto, ese Pacto do Pedre demanda melloras inmediatas para esta estrada que soporta un tráfico importante non só de turismo, senón de transporte industrial vital para o desenvolvemento económico desas comarcas. Por este motivo, desde o Grupo Popular consideramos necesario que desde o Parlamento de Galicia se exixa ao Goberno de España que leve a cabo actuacións inmediatas na mellora da Nacional 541 para reducir a alta siniestralidade desta vía de comunicación, adaptando esta estrada ás necesidades de tráfico que garanticen a seguridade dos vehículos, así como dos habitantes dos núcleos de poboación pola que transcurre, e realizando ao mesmo tempo un estudio de viabilidade que contemple unha autovía ou vía de alta capacidade que non pase polos núcleos de población entre o Carballiño e Pontevedra. Xa para rematar e poñerme a vosa disposición para que fagades as preguntas que consideres oportuno, informarmos tamén que o Grupo Popular realizará no vindeiro pleno 3 preguntas ao Goberno galego. En primeiro lugar, unha sobre a caótica situación que está a vivir a factoría de Alcoa, na Mariña Lucense. Interesanos saber se a Xunta ten coñecemento sobre se o Goberno de Pedro Sánchez ten previsto dar unha solución enerxética a esta fábrica. O certo é que seguimos á espera de que o Goberno Central fixe unha nova data para a reunión de comisión de seguimento da Alcoa, despois do incomprensible aprazamento da xuntanza prevista para o pasado luns. Mentres tanto, creo que cabe suliñar que o compromiso da Xunta con Alcoa é firme, tal e como pon de manifesto a vontade amosada en todo momento para sentarse a falar con todas as partes co fin de garantir a viabilidade e o futuro da planta
e cumprindo tamén cos prazos de tramitación, xa que tanto os parques eólicos dependentes da Administración Autonómica como a ampliación da balsa de Lodos Vermellos dispoñen xa da día, pero agardamos que o Estado cumpra tamén coa súa palabra e desbloquee os parques de tramitación estatal. A segunda pregunta, o Goberno galego ten como xustificación un novo incumprimento do Goberno do señor Sánchez con Galicia, a posta en marcha do tren de alta velocidade entre Galicia e o norte de Portugal. Así, pedimos ao Goberno galego que valore a nova situación existente ante o compromiso firme do Goberno luso coa conexión de alta velocidade entre Galicia e Portugal. E exiximos ao Goberno central que cumpra tamén no desenvolvemento desta outra infraestructura estratégica e, polo tanto, entendemos, deberá ser prioritaria para a comunidade. Porque, como vimos insistindo, pese ao novo compromiso de que o AVE sexa unha realidade en 2030, ata de agora o situaban no 2032, os feitos, as obras e os trámites pendentes non avalan esas afirmacións. A última das preguntas céntrase no grao de execución das liñas complementarias en apoio aos autónomos galegos, onde Galicia destaca como a comunidade cun maior número de convocatorias de axudas a este sector, case un 10% do total do Estado, e tamén nos interesaremos por este tema. E con isto, pois, dou por finalizados os contidos que vamos a trasladar a eses dous plenos e poñeme a vosa disposición por si hai algunha cuestión que querades propoñer. A conferencia de presidentes deste venres, non sei se o presidente debería ter consultado antes os grupos para a postura común, a posición din que recuerda que vai a defender os intereses do Partido Popular aquí. Bueno, hai que recoñecer que despois da última Asamblea Nacional, en fin, o argumentario do Bloque Nacionalista é tremendamente novedoso. Pois, bueno, unha acusación que le van facendo anos. A realidade, en relación á defensa dos intereses de Galicia, eu creo que deberían de recordar os grupos da oposición cando fan determinadas acusacións, é moi distinta da que relatan. Eu escoitei ao Grupo Socialista que por que se negaba o presidente a xuntanzas bilaterais. Antes desa xuntanza, quero recordarle que o presidente da Xunta de Galicia xa se reuniu co presidente de España. Non só iso, suspendeu unha viaxe institucional previamente fixada para poder manter esa conversa, pero sempre defendeu que determinados asuntos deben de tomarse as decisións no seo desta conferencia e escoitando todo o mundo. Quero recordarlle tamén, xa que cuestionan se vai a defender os intereses dos galegos, que o Goberno de España quería que nesa conferencia de presidentes se abordara simplemente o tema de vivenda, que, sen dúbida, interesa a moitos galegos. Pero creo que tamén ao acollemento de inmigración, que os problemas que está sufrindo o conxunto do territorio español en relación á sanidade ou á financiación autonómica, creo que a oposición galega entenderá que son problemas que afectan directamente aos intereses de Galicia. Eses temas están incluídos nesta conferencia de presidencia gracias, entre outros, á insistencia de Alfonso Rueda, que unha vez máis vai a ir aí co aval fundamental que lle deron os galegos nas urnas, que é algo que parece esquecerse con certa habitualidade por parte da oposición. Alfonso Rueda conseguiu, en defensa dos intereses dos galegos, que se incluísen estes temas nesa conferencia de presidentes. Vanse abordar temas de importancia fundamental para Galicia, gracias á súa insistencia, e, por suposto, vai acudir aí para intentar chegar a acordos que beneficien a Galicia, ao conxunto de Galicia, a todos os galegos, opinen o que opinen, e, dende logo, teñan o carné político que teñan. Xa nos gustaría que a oposición pudera decir exactamente o mesmo. Desgraciadamente, por ahora nos atopamos ante a oposición de non, como sempre, pero non por pouco novedoso, segue sendo menos lamentable. Alguna cuestión máis? Non? Pois moitísimas gracias e mirámonos en seguintes citas.